Os tres porquiños. Había unha vez tres porquiños que vivían nun bosque. Un día escoitaron de que por ali andaba un lobo moi feroz. Entón decidiron facer unha casa para protexerse. O porquiño máis novo traballou pouco e fixo unha casa de palla. O porquiño do medio traballou un pouco máis e fixo unha casa de madeira. O porquiño máis vello traballou moito e fixo unha casa de ladrillo. Un día, o lobo chegou á casa de palla do porquiño máis novo e petou. Ábreme, porquiño, que quero merendar contigo. O porquiño mirou pola xanela e ao ver o tamaño de aquel animal contestou: Non, lobo, non, que me queres comer. O lobo? Ai, se non abres, soprarei e a túa casa derrubarei. Dito e feito, o lobo colleu aire nos pulmóns e soprou. A casa de palla caeu ao chan e quedou convertida nun feixe de herba. O porquiño máis novo saíu correndo dali e meteuse dentro da casa de madeira do porquiño do medio. Entre os dous fecharon portas e ventás. E dali a pouco chegou o lobo. Abrídeme, porquiños, que quero merendar con vos. Os porquiños miraron pola xanela e ao ver o tamaño de aquel animal lle contestaron: Non, lobo, non, que ti nos queres comer. Pois se non abrides, soprarei e a vosa casa, polín, derrubarei. E dito e feito, o lobo colleu aire nos pulmóns e soprou. A casa de madeira caeu e quedou convertida nun montón de leña. Os dous porquiños saíron correndo a lume de foguete de alí e metéronse dentro da casa de ladrillo do irmán máis vello. Entre os tres fecharon portas e xanelas e dali a pouco chegou o lobo. Abrídeme, porquiños, que quero merendar con vos. Os porquiños che contestaron: Non, lobo, non te abrimos, non, que nos queres comer. Se non abrides, soprarei e a vosa casa, pling, derrubarei. E dito e feito, o lobo colleu aire nos pulmóns e soplou. Pero a casa non se derrubou, así que o volveu a intentar de novo. Volveu a coller aire e soprou. Pero a casa seguía aí, en pé, non se derrubaba, así que o volveu a intentar por terceira vez. Colleu aire nos pulmóns e soprou. Nada, a casa non caía. Así que o lobo comenzou a dar voltas ao redor da casa. E foi entón cando reparou na cheminea e decidiuse a entrar por ela. Agatuñou pola parede, subiu polo tellado e cando estaba entrando pola cheminea, os tres porquiños, vendo as intencións do lobo, puxeron unha gran pota de auga a quentar. E mentras o lobo baixaba polo tiro da chimenea, esvarou e plof! Caíu dentro da pota de auga. Queimou o rabo, queimou o cu e con toda aquela ardor saiu da casa berrando. E colorín colorado, este conto está rematado.